Gallega, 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 el antena de gallega, gallega, gallega. O plan era que na nosa área pasaran poucas cousas e intentar aproveitar, bueno, a Jorge que ben se viu que non é desta categoría ni moito menos, non? Aproveitar ao Jorge que baixa un misil e desde aí por a xogar aos pequenos. Creo que toda a defensa con Carvajales por diante fixeron un traballo de achique enorme porque nestes campos cada 30 segundos tes unha acción de cada lado e despois Jorge Codes e os dous pequenos xoga a Dios. Era o que traballamos toda a semana, sei que non é o fútbol máis bonito, sei que as críticas todas que levamos porque facemos fútbol directo, porque xogamos con línea de 5, estamos en galega. Iago, mitad de porteiro de Iago, poucos vincomelos. É un porteirazo, sabíámolo. O miércoles estaba, bueno, ten unha lesión de tendós nos dous codos. Por desgracia, Chaco tuvo que marchar de Erasmus. Lulo está lesionado, tocaba a él, asumiuno. O miércoles tiña medo por salir e tal, e bueno, un rapaz de primeiro ano que se lle notaba a tensión. Mesmo lle botei unha bronca, foi unha bronca animación. Colleu a personalidade. Desde aquele momento deixouse de queixar de todo. O viernes entrenou como se non lle pasara nada. Hoxe cando vin vendándose antes do partido dixen adiós. E bueno, 4 paradas que os méritos para Jorge, para Anxo, para Lucas, para Benavaz que é o fan, e do porteiro moitas veces nunca naide se acorda. E hoxe meteu 4 goles. Teño un equipazo, é verdad, é unha plantilla larguísima. É unha plantilla que este ano non, o sea, que non falta ningún, nin hai excusas, nin teño que andar detrás de naide, que sempre pasa os bons xogadores, os talentos, o Felipe, o Teixeira, o Adrián, o Tiago, farteime andar detrás deles, eran buenísimos, e son buenísimos, e siguen no Antela, ojalá cheguen co Antela moito máis arriba. Pero aquí este ano non me fixo falta nada. Todo ao contrario, Jorge está xogando as pelas co primeiro equipo e foi ilo que me pide vir. A semana pasada, contra o partido de Residencia, tiña que xogar o domingo titular, porque tampouco lle escondo. Dicíame, non, un pouquiño máis. Se un rapaz que ven de xogar no DE porque ven de xogar en Valencia se pide por xogar un minuto máis cos seus colegas, que imos facer? Que sí, que abusamos moito dil, que lle damos moitísimos valores. Sí, que faríamos sin il, vai quedar para a dúda. Gallega, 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 el antena de gallega, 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 el antena de gallega, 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 y el antena un metió, y el antena se compartió, en el minuto remontó, y el antena de gallega, gallega, gallega,